Tres empresas lácteas de Galicia, entre elas Queixería Macán, están incumprindo os pagos aos produtores lácteos que os suministran. Unha situación que onte denunciou o Sindicato Labrego Galego ante a conselleira de Medio Rural, Rosa Quintana. A conselleira pois mostrouse sorprendida porque que non coñecía como funcionaban estas empresas. Outra cousa é que, pois a ver como que fai para, porque co anterior conselleiro non tiñamos ningunha resposta de ningún tipo e xa lle comentáramos todos estes temas. Entón, pois a ver que fai. Onte quitou unha nota de prensa pola tarde despois desa xuntanza e a ver se toma algunha medida para que as empresas cumplan coa normativa vixente, que paguen no plazo dun mes que é o que teñen establecido. No caso de Lácteos Tambre levouse a xuízo e gañouse, pero a empresa aínda non pagou. En canto a Eugenio Rei e a Queixería Macán, esta última recolle o leite a produtores da comarca. O sindicato leva máis dun ano denunciando que se producen impagos regularmente. Non pagan nunca a mes vencido, pagan según, non sei, según supoño terán liquidez ou se terán, a xente non lle, algunha xente paganlle ao acabar o mes, outra xente paganlle cada 3 meses, outra xente paganlle cada 5 ou 6, entón é un problema grave para as explotacións porque o pienso e o resto dos proveedores hai que pagarle todos os meses, entón é un problema gravísimo porque se encontran asfixiadas económicamente. Por outra banda, o sindicato tamén denuncia que a empresa Celega está entregando contratos a 15 meses nas explotacións que non ten prezo establecido, tan só referencial para os próximos 3 meses. A empresa Celega do Sabiñao ahora mesmo recolle bastante leite na comarca e estuvo entregando, deixándolle nas explotacións sin falar con elas, un contrato a 15 meses que non ten precio. En principio ten o precio do Observatorio do Sector Lácteo. E a xente, tamén se mostrou sorprendida porque en algúns casos, en moitos casos, rescindirelles o contrato que tiña firmado o ano pasado, non volverán ter noticias e apareceulles con este contrato. Pon que hai dúas modalidades de precio. Un é o precio mensual que fixaría por mes, que está en blanco, e outra é a modalidade B, que é o precio referenciado. E que a referencia pon que é o Observatorio do Sector Lácteo da Consellería do Medio Rural, que é o precio para xaneiro, febreiro e marzo de 2012, despois que xa falarían, é dicir, en marzo habería que volver a falar de cal é o precio para os 3 seguintes meses. O prezo referencial que baralla o sindicato establecese de media en 32 céntimos por litro. Pois é o de sempre, ao gandeiro non lle preguntan nada, a gandeira deixanche o contrato, fírmalo, non o firmas ou xa está. Nadie falou contigo, se che parece ben, mal, regular, entón é eso, non hai... O sea que non se establece un prezo fixo co gandeiro? Non, é dicir, deixanche o contrato con este precio, e se o firmas ben, e se non terás que falar con eles, a ver se te cambias ou se non queres firmar o contrato. Pero non se establece ningún tipo de negociación, ni ningún tipo de nada.